Case todas as vivendas da provincia poderían mellorar a súa eficiencia enerxética. Na provincia hai algo máis de 124.000 vivendas e no 97% delas poderíanse tomar medidas para forrar enerxía. É unha das conclusións dun estudo sobre o estado do parque inmobiliario da provincia feito dentro do proxecto reacción a 2020 que impulsa a Diputación. De levarse a cabo, creerían nun plazo de dezanos sobre, sobre 48.000 eh, empregos. Conseguiríamos, polo tanto, vivendas sustibles, cumprindo cos objetivos da Unión Europea, así como reactivar o sector da construcción a través da rehabilitación eficiente, xerando emprego e impulsando a economía. O estudo que é pioneiro en España a Asociación Provincial de Empresarios da Construcción. Para facelo, contaron co apoio da universidade. Mellorar o confort das vivendas da provincia tería un custe total de 3.900 millóns de euros, que se podería facer contando cunha chega pública de 492 millóns de euros en 10 anos. Este investimento axudaría a forrar na fatura enerxética, a contaminar menos e a baixar tres puntos a tasa do paro da provincia.